É xa un lugar común afirmar que a economía é a relixión do presente. E a relixión do presente, ao igual que a relixión do pasado, ten a súa propia inquisición. Unha inquisición, un tribunal que xulga e que premia a quen antela se plega e, sobre todo, que castiga a quen dela se afasta. Esa inquisición, a que chamamos Troika, só permite situarse entre ela do xeito no que fixeron dúas persoas esclave na historia europea. Ante a Troika, somos Lutero ou somos Robespierre. Hoxe aquí, en Galiza no Cero, falamos de Europa desde a baixa esquerda. E se miramos un mapa, veremos que estamos tamén a baixa esquerda dos grandes centros de decisión do vello continente. E é que aquí, neste particular suroeste, é cada día máis constatable que Europa é parte das nosas vidas, pero sobre todo, do que delas nos rouban. E hoxe, para falar deste tema, teño aquí 4 convidados. O primeiro deles, Adrián Dios, economista e membro da Executiva Nacional do BNG. Hola, bons días e gracias polo convite. A Brais Fernández, galego en Madrid e militante esquerda anticapitalista. Moitas grazas. Xoán Antón Pérez Lema, abogado e analista político. Moitas gracias. E por último, David Rodríguez, xestor do blog O Funambulista Coxo. Moitas gracias. Xa que comezamos falando de religión, ti que non estás libre de pecado, xa que tiraches a primeira pedra deste colectivo, ou falar no primeiro auto que organizamos, vou xa lanzar a ti tamén, entón. E a primeira pregunta é, Europa falla como modelo ou falla desde o principio? Bueno, eu creo que para facer unha análise xeral do que é ou do que foi e do que é no presente a Unión Europea, eu creo que hai que falar da Unión Europea, non de Europa, porque Europa é unha cousa, a Unión Europea é outra, e é importante non confundir as dúas cousas, que hai certa tendencia a crear esa confusión. Eu creo que hai un elemento, digamos, que é como clave, que senta unha bifurcación no que foi e o que é a Unión Europea, na miña opinión, e a caída do Muro de Berlín. Toda a construción da Europa, digamos, social, a Europa keynesiana, que se construiu despois da Segunda Guerra Mundial, pois, por necesidades xeopolíticas, pola presencia da Unión Soviética, por necesidade de mercados para os Estados Unidos, eso propiciou esta creación desta superestructura, a que se presupuña unha serie de bondades, precisamente por ese marco de predominancia da economía keynesiana, na que se trataba, aparte de apaciguar a ameaza que sempre estivo aí de Alemania como potencia, de manter a Alemania, digamos, controlada, pois isto, crear un mercado e crear unha contención aos cantos de serea que viñan da Unión Soviética para as clases traballadoras europeas. Coa caída do Muro de Berlín, ábrese a oportunidade para que Alemania, despois coa reunificación, volva a ter un peso demográfico, económico, a todos os niveis grandísimo, de forma que desestabiliza os equilibrios que existían na Unión Europea. E agora estamos na Unión Europea do presente, no que este ciclo keynesiano rematou, despois da crise do petróleo dos 70, financiarización da economía, no que a Unión Europea, en suma, parece que é o que cada vez é máis evidente, non parece ser máis que un tratado de libre comercio, no que a moeda común actúa como unha especie de trampa para os países da periferia, uns países cunhas condicións económicas moi diferentes das do centro de Europa, unha trampa na que están pechados, na que non poden usar mecanismos para gañar competitividade que non sea machacar as clases traballadoras, e, polo tanto, todas esas supostas bondades da Unión Europea creo que neste momento están como mínimo desdibuxadas. Brais, esa Europa como trampa é porque agora mesmo ostenta a hexemonía dentro dela ou é un problema de nacemento? Bueno, eu creo que a diferencia que facía David é decisiva, non? É dicir, a Unión Europea é unha construción institucional, non? Tratando de plantexar
un ordoliberalismo, non? Que desposee da soberanía aos pobos e ás clases populares para otorgarlle unhas institucións ou marxe do control dos de abaixo, ou menos, eu creo que é un mecanismo inicialmente moi importante para comenzar a deconstruir o que é o modelo keynesiano de equilibrio entre clase, non? E outra cuestión é Europa, non? Que é un marco objetivo de relacións no que nos movemos queramos ou non, non? Entón, eu creo que o reto é un pouco como refundamos Europa, non? Porque eu creo que sí que fai falla máis Europa, a gran paradoxa deste momento que refundar Europa só pode pasar por romper ca institucionalidade europea, non? Entón, eu creo que hai que ver a Unión Europea como un proxecto de clase, pero tamén como un producto das diferentes loitas que se dan no marco europeo, ¿no? Tanto reproducindo as diferentes desigualdades entre países, ¿no? Como que comentaba David correctamente, ¿no? Entre centro e periferia, ¿no? Pero tamén as desigualdades de clase, ¿no? Utilizando as institucións europeas, porque David Harvey chamaba a acumulación por desposesión. Ao fin e al cabo, as institucións europeas da Unión Europea han sido xeradores de débeda diseñados para aniquilar as conquistas históricas da clase traballadora na era do keynesianismo, non? A cuestión fundamental, creo, é asumir que o marco europeo non ten volta atrás, pero que sí que podemos quebrar a institucionalidade da Unión Europea. Xoán, entón, o marco do que nos fala Brais é invertible ou está deseñado xa para que se constitúa como xa fai? Bueno, eu creo, en primer lugar, que hai que decir que no 2014 a Unión Europea é unha realidade absolutamente deplorable, ¿no? ou unha realidade que, objetivamente, vamos ver no proceso electoral de maio como a meirande parte da ciudadanía ou se abstén ou vota por opcións ou ben de franca extrema dereita ou ben claramente de esquerda non patista ou esquerda non sistémica. Está claro que iso que vai a pasar. E iso quere dicir que vai haber unha emenda a totalidade por parte da ciudadanía europea de decepción, de desencanto. Si isto nace do principio, non, no principio todo o contrario. É dicir, os países de Europa son precisamente as forzas políticas. Bueno, isto, hai unha parte da esquerda que considera que este pacto non foi un pacto, o pacto pola Europa, que é o pacto tamén polo Estado do Benestar, que non foi un pacto inducido pola amenaza da Unión Soviética. Eu creo que non. Eu creo que isto nace de dúas guerras mundiais que desfan Europa, e, por tanto, o pacto consiste en decir non vai haber máis economía de mercado que a que respete a cohesión social, e ao mesmo tempo tamén a que respete a libre concorrencia, ¿no? Contra o que podía ser a cuestión monopolística. O que pasa é que este impulso, que é o impulso de Adenauer, de Spack, do liberalismo progresista, da socialdemocracia, da democracia cristiá, moi axiña sufre a primeira crise que a tese federalista non se impón, imponse, en cambio, unha tese economicista, funcionalista, moi achegada aos Estados, e iso xa está no ano 57, e xa de gol bloquea claramente unha construción federal de Europa. Xa se bloquea a construción dos Estados Unidos de Europa. A entrada dos 73 de Dinamarca, de Irlanda e de Gran Bretaña dá o impulso, por exemplo, a cooperación para que as desigualdades non sexan máis graves. Europa conseguiu que a desigualdade irlandesa non fose máis grave co tempo. É dicir, durante estes anos en Europa non medraron as desigualdades territoriais, pero tampouco se atenuaron. En Irlanda, durante 12 anos, foi unha villa de recursos e, sin embargo, non conseguiu subvertir a relación que tiña con Gran Bretaña hasta a famosa cuestión do tigre celta. E, ao final, o que ocorre, o seguinte, para mí, un fracaso, non? Desta institucionalización política é cando, en cambio, xa surde a necesidade de crear máis Europa, e a creación de máis Europa pasa por, lógicamente, adoptar unha moneda común. En principio, adoptar unha moneda común é normal. Se estamos nunha interacción económica, é normal. Pero o problema é que se adopta esa moneda común dirixida pola única institución federal de Europa, é dicir, a única institución con mando en praza, que é un Banco Central Europeo que non depende de controis políticos, que non depende de controis democráticos, e isto sin asumir o que dúas políticas fundamentais que eran a unificación bancaria e a unificación fiscal. Por tanto, efectivamente, prodúcese un desarme absoluto, sobre todo dos Estados do sur de Europa,
e que xa non teñen armas, históricamente tiña esa devaluación da moneda para poder corregir os desequilibrios. Neste momento, o único que che queda é unha devaluación salarial que, ademais, se aplica en 2 anos, e non, por certo, son no sur de Europa, sino, o exemplo, as repúblicas bálticas. As repúblicas bálticas sufriron devaluacións do 30%. Irlanda sufriu unha devaluación, claro que viñan de niveis bastante altos, pero sufriu unha devaluación do 20%, e nos parece que nos esquecemos da devaluación interna alemana anterior a todo o proceso da crise económica. Alemania sufre un axuste de salarios brutal entre 2001 e 2006. Por tanto, home, que si este eu creo que parte, evidentemente, hai decir, as multinacionais e os lobbies en Europa teñen moitísimo campo de marxe, moitísima marxe de actuación, precisamente porque Europa é un enano político e Europa non ten unhas institucións políticas ben definidas. Agora ben, o paso, bueno, eso xa, mellor é un momento xa de outra quenda, eu creo na transformación desde o interior da propia Unión Europea que non desde unha voladura controlada, que eu creo que nos deixaría mellor sin instrumento onde poder traballar, non? Pero bueno, aí eu creo que hai moito que falar, porque tamén habería que falar da necesidade dunha política exterior europea, dunha política de defensa europea, de moitísimas políticas comuns que sin elas vai ser moi difícil tamén todo tipo de transformación. E do propio papel dos Estados. Os Estados sempre tiveron un papel a prol de menos Europa, de menos democracia, de ningunear as nacións en Estado e as rexións con autonomía política, e iso sempre foi un factor obxectivo a favor das multinacionais e a favor da Europa menos política, da Europa menos social. É dicir, os Estados sempre contribuíron. Isto se pode tamén, se pode analizar, a burocracia europea é unha burocracia moi, moi decepcionante en moitas cousas, pero noutras cousas foi moi positiva. Por exemplo, a igualdade de sexos no traballo é unha idea que non é que naza en Europa, pero sí que a política europea foi moi, moi activa nese sentido. Uh-huh. E por outra parte, a economía, a regionalización das políticas tamén en Europa tivo un pulo moi importante. O que pasa é que sempre hai o factor estatal que de algún xeito frena ese impulso europeo, que tamén é un impulso a favor de máis libre concorrencia. Por que sempre Rajoy e Aznar sempre están a prol de eliminar a dirección de competencia da Unión Europea? É dicir, aí hai unha serie de tensións tamén que, bueno, que normalmente, eu creo que sempre o elemento de máis Europa sempre de algún xeito equilibrou máis, e o elemento de máis Estados desequilibrou máis e, ademais, permitiu entrar máis as multinacionais. Sí, seguro que tratamos despois falando do euro. Adrián, é o teu turno agora na tese de Antón. Un pouco foron as teses de intervencións na mesma liña. O problema en Europa hoxe é que o federalismo non se impón ou é que xa partiu da base economicista? Realmente que o que temos que analizar é a importancia económica derivada desta superestructura, non? Creas unha superestructura, pero que realmente ten unha base económica moi forte. E aí do que temos que falar é que precisamente a intencionalidade da creación dunha Unión Europea ven determinada pola necesidade de expansión de mercados do centro de Europa, non? Alemanha necesitaba expandir os seus mercados e hoxe en día se ve como ten a hexemonía en Europa na capacidade de exportación. Os países do centro de Europa necesitan tamén ampliar esa capacidade de mercado e nese espazo é onde se crea un marco onde son as nacións do centro da Unión Europea, do centro de Europa, que non son capaces de ampliar mercados, non? E esa é a gran realidade en relación ao libre mercado e ao libre comercio que se xera dentro de Europa, non? É esa necesidade de incrementar as exportacións e de ampliar mercados o que determina o funcionamento da Unión Europea, e esa é a realidade económica e economicista pola cal se impón un modelo como este. E cando falamos de desigualdades e que Irlanda amosa que as desigualdades non se incrementan dentro da Unión Europea, sería moi relativo. Galiza tamén converxe como rexión europea en certos criterios con Europa, pero converxe en base a criterios que son falseados totalmente pola doutrina económica, porque Galiza incrementa o seu PIB máis rápido que o conxunto de Europa, pero é unha falsedade derivada da perda de poboación ou de non incremento de poboación relativo comparado con Europa. Entón, cando falamos de converxencia, cando falamos de procesos de non desigualdade entre nacións ou entre estados dentro da Unión Europea, temos que tamén analizar cales son as casuísticas concretas e que moitas veces non é tal ese proceso, sino que precisamente derivado polas necesidades de man de obra, polas necesidades da exportación dos países do centro de Europa, a situación de subordinación, esa situación de loita norte-sur, centro-periférico, como queiramos chamalo, precisamente determina que os países do sur, neste caso Galiza, se vexa subordinado a unha estrutura económica que non lle beneficia para nada, non? E
Vamos, eu creo que aí na cuestión de efectivamente de como Galicia como país sempre foi de algún xeito subordinado dentro da Unión Europea, eu creo que está dentro do propio esquema europeo no sentido de que non hai unha corrección de desigualdades, pero tamén hai, polo menos, o que dicen non foi que contribuir a corregir desigualdades, dicen que non se agravaron as desigualdades. Si non chega a ser, nin siquiera por esas políticas comuns europeas, as desigualdades se terían agravado moito máis. Pero eu creo que tamén compre distinguir o que consecuencia, como o empobrecemento relativo de Galicia e a perda, por exemplo, de peso de moitos sectores do país, é consecuencia do marco da Unión Europea ou é consecuencia de como España, de como o Estado español interpreta ese marco sempre en prejuízo dos intereses de Galicia. Porque, por exemplo, cando Felipe González inventa, como decía Helmut Kohl, os fondos de cohesión, son para acapar a política territorializada, regionalizada. Había os FEDER, había o FEOGA Orientación, había o Fondo Social Europeo, que eran uns fondos que tiñan que ser regionalizados e estaban dirixidos en objetivos moi técnicos desde a Unión Europea. Bueno, Felipe rompe todo eso, sustitúe prácticamente todo eso na práctica polos fondos de cohesión, e os fondos de cohesión, ao final, que invirte libremente é España. E así se construía o aeroporto de Barajas, por exemplo, non? E do mesmo xeito tamén o desarme español respecto, por exemplo, das producións do complexo mar industria ou agrogandeiras galegas, eso son decisións de España, non son decisións de Europa, non? O sea, que eu creo que tamén hai que distinguir dentro do que dese proceso como España interpreta ou integra o marco europeo e do que tamén o que xurde da propia Europa, non? Bueno, creo que está claro que Galicia é unha nación doblemente subalterna, non? Que subalterna no marco europeo e tamén subalterna no marco do Estado español. Eu creo que é importante comprender que a Unión Europea non é ese deseño que pretendía Jacques Delors originalmente, quizás dende un punto de vista ideolóxico, pero non real, senón que tamén un deseño para fortalecer unha determinada correlación de forzas entre clases e entre povos, non? Entón, eu creo que Galiza perde decisivamente no modelo de construción europeo, non? Que é un modelo de construción que trata de fortalecer o papel do centro europeo na cadea de valor a nivel global. É dicir, Alemanha fortalece o seu patrimonio industrial, a súa estrutura industrial, non? Que lle quedan as nacións periféricas? Cartos. Que o que pasou aquí nos anos 80. Ti desindustrializas o país e a cambio doche subvencións para construir autopistas, universidades, etc. etc. Hai a imposición dun determinado modelo económico en Europa que, di, o centro de Europa ten os puntos decisivos na cadea de agregación de valor, mentras que a periferia é subalterna a todos os niveis, e presentamos un modelo de país basado no turismo, na especulación inmobiliaria, etc. etc. Non? Aquí o que hai que debatir é tamén o papel da burguesía galega. É dicir, o gran sono de calquer burguesía é conseguir reproducir capital sen pasar polo proceso productivo, non? Que é moito máis complexo, etc. etc. Non? Eso enlaza con o modelo de economía financiarizada que se impostou en Europa e que sufre particularmente o sur, non? Porque, ao fin e ao cabo, o fortalecemento do centro sempre ha sido a costa dese proceso de subalternización da periferia. Adrián, creo que querías. Seguindo con esta cuestión, e pareceme moi interesante o exemplo de Irlanda, porque Irlanda e Galiza son dous territorios, ou dous colectividades que teñen moitas cousas en común, e que fai 30 anos teñen moitas cousas en común, pero cando se decide entrar na Comunidade Económica Europea, Irlanda era un Estado, e Galiza non o era. E a ninguén en Madrid lle importaba Galiza, e por eso a ninguén lle importaba negociar cotas lácteas que non fixeran a Galiza, a ninguén lle importaba negociar en relación á política pesqueira para os beneficios da flota galega, sin embargo, Irlanda si foi capaz de negociar esas cuestións. Eso sí, dada esa situación na que Irlanda sale moito máis favorecida que Galiza nunha negociación porque Irlanda tiña capacidade de certa soberanía como Estado para tomar decisións e formar parte das negociacións, Irlanda finalmente tamén é rescatada. O que quere decir que Galiza se ve subordinada políticamente a España e isto non a beneficia, pero que Irlanda tivera unha soberanía baseada nun Estado-nación tampouco dá demasiada importancia, porque ao final xa
rescate a Europa. O que quere decir que nese contexto temos que falar de dúas cuestións diferentes, non? Efectivamente, Galiza vese nunha situación de subordinación, pero tampouco hai que esquecer que en Europa tamén impera unha situación de centro-periferia na cal Galiza está inmersa e Irlanda tamén está inmersa, non? E ese é o contexto no que nos movemos, porque Irlanda, dende logo, non vai a sair do euro voluntariamente e se quixera facelo, Alemania non lle vai deixar. Irlanda, aínda que poda falar da súa soberanía nacional porque ten un Estado, hoxe en día está atada e forma parte dunha superestructura na cal Alemania e os resortes de poder do centro de Europa non van a permitir que esta situación se revirta e, nese sentido, Galiza non ten os instrumentos, pero que Irlanda, aínda tendo certos instrumentos, tampouco pode dar ese paso, non? David. Sí. Sobre esta cuestión dos Estados-Nación e a Unión Europea, eu lín hai pouco un libro de Tony Judt, que non é un tipo especialmente un tipo de extrema esquerda, un tipo socialdemócrata, non? E ele fala de que a idea esta de Europa, en realidad da Unión Europea, ele fala de que é unha realidade hiperreal, non? Que é unha cuestión ideolóxica que imaginar un continente hiperreal que pouco ten que ver co continente real e coa construcción real da Unión Europea. Na construcción da Unión Europea había unha, como dixiste, unha correlación de forzas de clase, pero tamén de Estados. Son os Estados que construen a Unión Europea, son os Estados os que asinan os tratados, son os Estados os que din que o Banco Central Europeo debe ser independente, tal como entenden os neoliberais. Entón, non hai unha especie de lugar virxinal que é a Unión Europea. Non? A Unión Europea é un agregado feito por Estados. E en canto ao papel de Galicia, do seu carácter subalterno ou periférico, efectivamente, Galicia, a respecto de España, é periferia da periferia. Pero eu creo que no contexto actual, algo que está a mudar é que eu creo que a propia España está dando conta do seu carácter periférico e de como no reparto de traballo, porque na Unión Europea houve un reparto de traballo norte-sur que foi funcional hasta que estourou a crise financeira, foi funcional a estes capitais alemáns, como tú decías, efectivamente, uns capitais que tamén se conseguiron acumular porque eles fixeron antes a devaluación interna, feita pola socialdemocracia, por certo, que tamén é outra das, non, dos paradoxos, ou non tan paradoxos, porque realmente, claro, o fin do keynesianismo deixa a socialdemocracia un pouco sen discurso e sen praxe económica viable. Quero dicir, estes capitais penetran aquí cando o euro se adota o tipo de cambio único, de forma que temos este aluvión de capitais, temos este espellismo de benestar subvencionado, que agora iso todo se esfarelou, porque agora non hai financiación, e agora isto padecemos os galegos de forma moi bestia, pero o padecen tamén no resto do Estado, o padecen outros países do sur de Europa, e entón eu creo que aí se abre un campo para establecer unha alianza desta periferia europea. Eu creo que ese debería ser o camiño. Deixar, eu, na miña opinión, creo que a Unión Europea, para min, ao final, é un tratado de libre comercio cun equipo de marketing e de publicidade boísimo, porque nos venderon unha película que nos creemos e que funcionou estupendamente. Incluso a esquerda adoptou dunha maneira totalmente acrítica, ahora todo iso se está esboroando, e entón creo que hai que cuestionar o marco. E hai que, eso non quere dicir un regreso Estado-Nación clásico, aillado, coa súa moeda, non, se poden establecer outro tipo de alianzas, pero eu creo que hai que cuestionar a Unión Europea, porque tal e como é, co reparto que hai, e os poderes reais que hai, porque eu creo que tamén hai moito wishful thinking, como dicen os ingleses, con Europa, non? Que o federalismo, como se as cousas salixen da nada, ou esta cousa de Habermas, non? O diálogo racional, parece que un diálogo racional se pode... Non, a realidade non funciona así. A realidade funciona con poderes concretos, e con correlacións de forzas, según eses poderes e eses pesos, se pode facer ou non se pode facer. Para min, desde a nosa posición ultraperiférica, seguir comprando esta mercadoría creada por este equipo de publicistas é un erro. Brais, é un erro. Bueno, pareceme interesante o debate en torno á cuestión da soberanía. Eu creo que moitas veces pártese como dunha especie de error teórico bastante grave, produto dunha cultura marxista mecanicista, que é o de separar superestructura de estructura. Eso
falso. A superestrutura e a infraestrutura son unha totalidade que están fortemente imbrincadas, non? Entón, eu creo que recuperar soberanía política non pode correlacionarse automáticamente con recuperar soberanía popular e recuperar a capacidade para facer outro tipo de políticas, non? A cuestión é, cando falamos de Europa, cando falamos de Unión Europea, cando falamos dos Estados, non, plantexarnos onde reside a soberanía. É dicir, quen detenta o poder realmente, non? Eu creo que o decisivo do proceso de construción da Unión Europea e tamén quitarlle os estados soberanía, quitarlle os estados poder, e creo que iso é un proceso irreversible, gústenos ou non. E o modelo institucional da Unión Europea, como explica moi ben Perry Anderson, un libro maravilloso que ten sobre Europa, é que as axencias regulacionistas, é dicir, axencias posdemocráticas ou antidemocráticas, son as que detentan o poder real, non? Con mecanismos, por exemplo, como as directivas europeas, non? Mecanismos legais, mecanismos políticos, non? Eso responde a un determinado modelo e a unha determinada integración económica obxectiva, non? Entón, eu creo que podemos utilizar os marcos dos estados nacionais ou os marcos territoriais que teñamos, non? Pero que temos que tratar de asaltar onde está a soberanía decisivamente, non? E aí tamén tenemos que pelear en Europa contra e dentro das institucións europeas, aínda que a gran paradoxa é que ese modelo institucional bloquea a posibilidade de pelexar e disputar dentro das institucións, porque as institucións están ao marxe da capacidade dos cidadanos para votar, participar e exercer a democracia, non? Sí, logo seguro ao final que falamos de como actuar dentro da Unión. Entón, no, decía, vamos, eu creo que o debate puso David nun sitio moi interesante, non? A anomalía institucional de Europa de ter, porque isto foi progresivamente, o Parlamento Europeo foi tendo máis poderes, hai unha codecisión cun órgano que de iniciativa que é a Comisión Europea, pero sobre todo o que mandan son o Consello Europeo e o Consello de Ministros, que son institucións estatais, pero ao mesmo tempo tampouco mandan de todo porque está o Parlamento Europeo bloqueando, e ao final o Banco Central Europeo é soberano en materia de política monetaria. O cual quere decir que non só o principio democrático dos Estados e das regións, ou nacións sin Estado europeo, se impón, sino que retrocede e que o elemento, digamos, anómalo institucional europeo vai entrando nos Estados. Exemplo, sustitución de Berlusconi en Italia ou o problema da crise grega. Es decir, chega un momento que parece que desde Europa, un determinado aliña, digamos, do neoconservadurismo, ven a decir, no, o que ten que ser é isto, non poden decidir os cidadáns, decide a Troika. E parece que nun momento dado, durante un ano, durante uns meses, se transmitiu a idea de que isto era inmediato e de que a cidadanía europea tiña que votar en determinada liña porque senón se lle iba a subvertir o resultado da votación. Eu creo que ese momento xa pasou porque hubo un rearmamento importante, eu creo un rearmamento importante da cidadanía, non? E eu creo que isto é un fenómeno que tamén se está a falar de en Alemania. En Alemania vai haber un goberno de gros coalición, pero sobre unhas bases moi distintas que a Gros Coalición do 2002. Unhas bases moi distintas. Bueno, o propio o paso adiante da socialdemocracia francesa que parecía que era tal, bueno, pues parece que isto é bastante decepcionante. Pero logo hai estados como Noruega que manteñen a Unión Alfandegaria, o que é a European Free Trade Association, non? A EFTA, non? Pero que negaron entrar nas comunidades europeas. Pero que Suecia e Dinamarca, tamén escandinavas, están dentro da Unión Europea, pero non están dentro da Unión Monetaria. Ou seja, que o factor da soberanía ou do autogoverno, desde logo non presudica. Ven decir a Alex Salmond, oiga, mire, no, mire Irlanda que mal está. Dice, sí, xa quixera eu estar que Escocia estivera como está Irlanda. Porque Irlanda efectivamente sufriu unha devaluación salarial do 30%, pero que o seu nivel salarial era un 20% superior ao sueco. Un 20% superior ao sueco. É dicir, que Irlanda é periferia, pero menos periferia. E dentro do que se pode facer ou da posibilidade de gusto, de acordo contigo, eu creo que a transformación pasa por máis Europa. É dicir, si creemos que os problemas das clases medias ou traballadoras galegas son exclusivos de Galicia, vamos mal.
porque isto é un proceso que hai, é un proceso común, e no de Gambonal está outro día está perfectamente claro, non? Ah, pero tamén aí hai que ir, eu creo que cun criterio de autonomía, é dicir, o que non podo é non mirar para o problema que teño en Ferrol e mirar para o problema de Gambonal, que tamén é moi típico deste país, de algúns elementos que hai neste país. E nesa cuestión da transformación dentro de Europa, eu que creo nas políticas de transformación, creo que fundamentais son a unificación fiscal, a unificación bancaria, polo menos para que poida haber o mesmo marco. Non pode ser que o centro poida ter unha caixa quebrada, porque en Alemania hai dúcias de caixas quebradas, e iso é un factor diferencial que Alemania ten frente ás multinacionais. É dicir, non é certo que sexan, sino que hai poderes intermedios territoriais en Alemania e no centro de Europa que fan de freno aos multinacionais, e iso chamase soberanía e chamase autogoverno. Eu diría unificación bancaria, coordinación fiscal, e logo fundamental, máis Europa política. Un presidente de Europa é algo positivo, e un ministro de Asuntos Exteriores de Europa é algo positivo, e crear unha política, unha diplomacia común única e unha única política de defensa tamén. Europa non pode permitirse ter un conxunto de exércitos, bueno, que consumen unha parte moi importante. Europa ten un gasto militar bastante discreto, pero sigue sendo unha asignación de recursos absolutamente imposible dentro do que é o contexto internacional, non? Bueno, eu creo que por aí, pero sobre todo na cuestión de conseguir as unificacións de políticas fiscais e de conseguir esa institucionalización moito máis horizontal e democrática, eu creo que por aí é por onde se podía. E, desde logo, poñer o Banco Central Europeo baixo control das institucións políticas. Bueno, as dúas últimas intervencións neste bloque antes de pasar. Adrián, máis soberanía dentro do UE. Eu, recollendo estas últimas intervencións, acabas de comentar que o Banco Central Europeo debe estar suxeito a control político, efectivamente, pero tamén temos que recordar a outra cara da moeda. Isto funciona en base a correlacións de poder, a xogos de diferentes forzas, e iso non vai pasar. E iso é unha cuestión evidente, porque o Banco Central Europeo funciona como unha especie de Bundesbank, onde é Alemania e é unha copia do Banco Central Alemán, precisamente para responder a certos intereses. E entón, nese marco, falar de unha unión fiscal, porque efectivamente, que se nos incremente o core capital mínimo para as caixas ben determinado por certas leis europeas que en Alemania non se aplican porque quedan exentas as caixas alemanas, efectivamente, iso é un problema. Aí temos que decir que existe unha subordinación e hai unha desigualdade entre o centro e a periferia, pero tamén temos que ser conscientes de que a superestructura na que nos movemos ten certos poderes e certos intereses concretos que non van a permitir que se exerzan determinados cambios, non? Nese contexto, o Banco Central Europeo nunca vai ser un organismo máis democrático, porque o centro de poder que establece esta superestructura vai a impedir que se mudan esos marcos, a non ser que exista unha contestación social, unha contestación popular, e a min gustame ese termo, precisamente para definir o marco a través do cal se van a poder levar a cabo esas transformacións. E volvemos ao tema da soberanía, non? Evidentemente, ter estado en Europa reforza as túas posicións, e ter estado en Europa e non ter caído nos últimos mecanismos que se veñen aplicando dentro da Unión Europea para ceder soberanía, exemplo, entrar na zona euro, é unha forma interesante de manter a túa soberanía e de ter máis instrumentos para afrontar esta situación. Dinamarca. Eso é evidente, efectivamente. O caso de Dinamarca tamén é moi interesante de analizar. Pero que lle vai mellor que algúns outros, especialmente porque ten moeda. Nese contexto, onde precisamente hai xente, que hai estados que renunciaron a entrar nese marco, tiveron unha situación máis favorable, non? Pero no marco desa soberanía popular a que nos apelamos no sentido de transformar esa superestrutura existente hoxe en día, tamén temos que ser conscientes dos marcos nos que nos establecemos a soberanía popular. Recollendo un poquinho que comentabas antes, efectivamente o marco dos Estados-Nación non nos pode valer, pero que precisamente os marcos dos Estados-Nación negan a capacidade de soberanía popular para certas nacións. E iso é tamén outro dos ternos dos problemas. E cando falamos da Europa dos Estados e non a Europa dos povos, aparte de ser unha frase moi manida en moitos contextos, é unha frase que realmente representa moi ben a necesidade de que esa soberanía popular se cimente nunha base concreta. E esa base concreta ten que ser necesariamente outra a dos Estados-Nación existentes hoxe en día en Europa, porque negarían, por definición, a súa estrutura negaría, por definición, a soberanía popular de certas nacións, non? Aprovechar este bloque, David, antes de... Sí, bueno, falaba Antón do tema unión fiscal, unión bancaria, non? Estes son o tipo de cousas que eu chamolle wishful thinking, non? Porque, pues claro, isto, falar así en abstracto, non? Isto é a solución máxica, sí, pero
pero isto responde a un contexto concreto no que ten unhas explicacións concretas. Estamos falando agora duns países, o Estado español en concreto, por exemplo, cun nivel de débeda inxente que esta unión fiscal implicaría que Alemania asumise como país acreedor, renunciase ao cobro desa débeda así de forma gratuita, porque sí, e que o povo alemán, que despois é o que vota nas eleccións, porque demos europeo non hai, outro wishful thinking, non hai demos europeo. Seguimos con lógicas estatais ou subestatais. O povo alemán, eu creo que na vida vai refrendar unha unión fiscal, unha unión bancaria, na que o seu país teña que renunciar a asumir a débeda ou asumir os problemas de outros países. Eu creo que iso non vai suceder. E despois o tema do Banco Europeo, do Banco Central Europeo, da independencia neoliberal do Banco Central Europeo, é unha cuestión que está recollido nos tratados. Modificar os tratados tampouco é unha cuestión fácil. Eso como se modifica? Son tratados tamén ratificados polos Estados. Claro, porque en abstracto, hai máis Europa, reformar Europa, pero dígame como se fai? O economista este que de cabeceira de Syriza, o Varoufakis este, ten escrito cousas como que antes de, ele ten unha alternativa, pero ele di, antes de realmente poder aplicar ninguna alternativa, Grecia teria que bloquear as decisións, bloquear, digamos, o funcionamento da Unión Europea. Dar unha patada na mesa e bloquear iso. E a partir de aí podemos aplicar. Pero claro, aí estamos falando dun Estado exercendo como Estado, non estamos falando dunha solución europea, e, bueno, unha cuestión que teria unhas represalias ao segundo seguinte. Iso intentou non facer Papandreou, non? De algún xeito, e vimos como saliu. Non falaba tanto de unificación fiscal como de coordinación de políticas fiscais. O que non podes facer é o desarme que supuso a Unión Monetaria, que foi entregar inermes aos Estados do Sur de Europa a bueno, e un momento, e de alguma maneira, o Consello de Gobernadores do Banco Central Europeo non era partidario de defender o euro no brando ano 2012. É dicir, que foi unha decisión de algún xeito de Draghi que supuso a demostración de que Europa podía defenderse se quería, porque sabía defenderse perfectamente das especulacións que viñan, por certo, moitas desde Estados Unidos, pero algunhas desde o mesmo centro de Europa, non? A cuestión da unión bancaria, Alemania atrasará esta unión, David, claro que sí, claro que atrasará. A gros coalición esta non está pola labor de nada disto, desde logo. O cal demostra moito o estado de opinión do povo alemán. Pero terá que darse marcha atrás nunha decisión que di que a unión bancaria está prevista xa para o ano 2017, coa creación dos mecanismos que, por certo, foron os que permitiron o rescate do Reino de España, porque o Reino de España foi rescatado. Foi rescatado porque hai, desde o momento que hai o mes de negro, é porque hai cartos da Unión Europea. E iso quere decir que hubo un rescate. E, en fin, efectivamente... O rescate significa máis débeda a pagar, máis esclavización do Estado español. Por suposto, claro. Decir, rescate... E un rescate a banca alemana. Rescate quere decir... Tamén hai que ter en conta que é un círculo completo. Rescate quere decir, vostedes xa non ten autoridade, ou aplica isto, porque foi un rescate que lle foi imposto a Guindos. Que pasa? Que foi un rescate máis blando que o rescate irlandés? Non, eu creo que non. Creo que foi un rescate, o mellor, máis duro. Mencionabas antes, David, os casos de Polonia, ti son Antón de algúns países nórdicos, falouse aquí tamén do BCE, a cuestión monetaria creo que está aí, e igual, en parte era un pouco para o que estamos aquí tamén, para que falemos un pouco do euro, se ir sí ou non, e sobre todo para que e por que. Brais. Bueno, creo que a consigna que lanzou Syriza de ningún sacrificio polo euro define bastante ben os problemas, as contradiccións que hai en torno da cuestión do euro, non? Eu creo que é bastante importante tratar de plantexar a pregunta dende o punto de vista de que políticas queremos facer e con que mecanismos contamos, non? Está claro que o euro ten moita relación con o modelo de construcción neoliberal que propón a Unión Europea, non? Que é un mecanismo para endebedar
estados, de transferir recursos do ámbito público ou ámbito privado, non? Por eso o Banco Central Europeo non pode prestar cartos aos estados así como así, son os estados teñen que recurrir aos mercados financieros para financiarse. Pero dito isto, eu creo que deberíamos ver tamén o euro como un arma estratégica, non? É dicir, non só como un problema, que está claro que polo determinado modelo de construcción que segue o é, pero senón como un arma para que os países subalternos podan recuperar parte da súa soberanía popular, non? A min pareceríame moi pouco inteligente non tratar de xerar correlacións de forzas cos mecanismos que tes. E o euro pode ser, nun primer momento, un mecanismo de presión. Dito isto, eu creo que a clave para a esquerda, non, é decir que, bueno, sí, non vemos necesidade de plantexar unha saída en frío do euro, pero a excusa de sair do euro non se pode facer ningún tipo de sacrificio, non? Adrián, falabas ti antes de soberanía, afirma Brais que unha vía para recuperarla é continuar no euro. Ti que opinas? Sí, eu, recuperando aí un pouco a cuestión que se comentaba de Syriza, efectivamente é moi interesante ler a Varoufakis e a toda esta xente da Universidade de Atenas cando eles comentan da necesidade de manterse no euro, pero ao mesmo tempo falan da necesidade de rachar ca débeda, non? Entón aí, o programa electoral de Syriza mesmo tiña unha forte contradicción en sí mesma, que era nos queremos seguir no euro e ao mesmo tempo nos queremos rachar cas políticas da Troika, queremos rachar con esta subordinación da débeda. Nese contexto, somos conscientes de que se nos rachamos cas políticas de subordinación, se nos rachamos ca débeda, van a acabar botándonos do euro. É dicir, en última instancia, vais a derivar un proceso de correlacións de forzas onde o Estado grego asumiría que é un Estado soberano e ao mesmo tempo Alemanha ou o centro do sistema diría pareceme moi ben, pero nós non estamos dispostos a asumir isto. Cos problemas que sería para Alemanha derivados do impago da débeda e da perda dun mercado como é o grego, pero para Grecia sería saírse directamente do marco europeo establecido hoxendía, non? O cal quere decir que aí as tensións que se van a dar e as correlacións de forzas existentes son realmente o relevante de cara a levar a cabo calquera tipo de transformación. E hoxendía a saída do euro en dúas vertentes eu creo que pouco realizable e eu creo que sería incluso pouco inteligente solicitar abertamente, non? En primeiro lugar, porque socialmente o euro non está recoñecido como algo negativo, independentemente de que supoña un instrumento máis nun marco determinado, non? E a sociedade europea no seu conxunto, incluso da periferia europea, tamén ten certo interese, quizáis por unha visión idealizada do euro, en manterse dentro del, e porque, ademais, a saída inmediata do euro e unha saída probablemente traumática do euro, digamos, elevaría a unha reducción de renda brutal nun curto prazo, non? E ese medo, digamos, a esa situación no curto prazo derivada da saída do euro, inviabiliza que esa, eu creo, unha opción política que teña demasiado sentido. Dito isto, a saída do euro significa o retorno á soberanía monetaria dos estados? Pois tampouco ten demasiado sentido que falemos desta cuestión, porque precisamente se ti recuperas soberanía monetaria, digamos, para incrementar o investimento público que se vai a realizar no teu estado, no contexto do marco dos Estados-Nación, volveríase a dar un proceso que xa se ven dando ao longo da historia, onde se reforzarían os centros dos Estados-Nación, pero non as súas periferias. Entón, nese sentido, a saída do euro probablemente vai a ser inevitable nun contexto determinado e derivado das correlacións de forzas existentes, pero tampouco hai que ser conscientes de que ese proceso se vai a dar probablemente dunha forma traumática se non hai uns resortes de poder que precisamente eviten esa situación, ¿no? Uh-huh. David, querías... Sí, bueno, eu creo que para analizar esta cuestión é fundamental ter en consideración a cuestión da débeda, ¿no? O volumen de débeda é inxente. Hai economistas que din que é totalmente impagable a débeda do Estado español actual, e co euro aínda menos, porque non se crea excedente, a única maneira de gañar competitividade, todo isto falando xa en parámetros capitalistas, de competitividade capitalista, e, bueno, desde un punto de vista, se se quere, keynesiano, xa sen ir máis alá con outras contradiccións que se introducirían se metésemos outros matices, non? A única maneira de gañar competitividade é botando abaixo as condicións de vida das clases populares, o cal tamén fai que a demanda se vaya para baixo,
e o cal é unha especie de círculo vicioso no que o país se endebeda, machaca a súa capacidade de demanda, eso machaca a súa vez o pouco tecido productivo ou industrial e productivo que aínda ten, non se xera un excedente suficiente para pagar a débeda de maneira sostible. Entón, isto é unha especie de inferno da débeda, no que chega un momento en que hai que rachalo se se quere sobrevivir. E esa foi a experiencia latinoamericana no seu momento, en que estados soberanos plantáronse e dixeron pois non podemos pagar a débeda, e non a vamos pagar, ou vamos a renegociala de alguna maneira. Cando se fixou iso, por exemplo, no caso argentino, no que tamén había a paridade do peso e o dólar, que pode ser algo semellante ao papel do euro, no sentido de que hai un tipo de cambio único para realidades económicas moi diferentes, Argentina tuvo que desligar a paridade do peso e do dólar precisamente para facer fronte a unha situación de impago de débeda, de problemas de financiamento nos mercados financeiros, e de que o Estado ten que asumir a producción de moeda para empezar a dinamizar a economía. Eu creo que iso aquí ou moito cambian as cousas ou moito se equivoca a xente que está analizando esta cuestión. O mellor, igual Alemania, eso, nun estado de gracia habermasiano, de racionalidade abstracta, pois decide que non, que efectivamente vamos a perdonar a débeda a estes de vagos del sur. Eso vexo bastante improbable. Entón, creo que o empeoramento das condicións de vida dos países do sur vai ser progresiva, se vai ver nos próximos anos, porque, é dicir, os recortes que se están aplicando agora, as consecuencias ímolas ver pues, dentro de X anos, pues, problemas no sistema educativo, sistema sanitario, todo iso vai mermar a calidade de vida da xente do sur, e eu penso que vai ter, esta xente do sur vai ter un aguante, que vai chegar un momento en que xa non aguante máis, e cando non aguante máis, pues, escollerá xente, como pasou en Latinoamérica, que se negue a continuar nesta roda da débeda. A este respecto, falando do de Varoufakis, de Syriza, efectivamente, eles están por negarse a pagar a débeda ou renegociala, e eu estou de acordo, iso vai traer consecuencias, non? Probablemente Syriza non fale aínda de saída do euro por unha cuestión táctica, unha cuestión electoral, pero creo que realmente a consecuencia lógica da aplicación, se realmente aplican ese programa que din aplicar, penso que a consecuencia vai ser a saída do euro, porque se non te vas, simplemente te van botar. Se tú te negas a pagar a débeda, te van a cortar a financiación e aí te buscas a vida. E se te tens que buscar a vida, pois tens que facer unha moeda propia, tens que facer un banco central propio e tratar de empezar a funcionar por ti mesmo. Tamén estou de acordo que a alternativa seguramente non é que Grecia se vaya a la sola, pero claro, para iso hai que empezar a falar xa dunha alianza do sur. Sí, bueno, sí. Bueno, nada, que eu creo que a esquerda debería empezar a falar dunha alianza do sur para unha Unión Europea ou económica que lle queiramos poñer alternativo e que atenda as necesidades específicas destes países do sur que son moi diferentes das do norte. Do sur, incluída Irlanda, incluída xa Letonia e Estonia, que son dúas repúblicas bálticas. Falemos de periferia e centro. E de algún xeito, Finlandia hoxe en día é un país do norte despois dunha devaluación salarial potente nos anos 90. Eu creo que nos esquecemos, eu creo que a reforma escandinava dos anos 90 foi positiva en algunhas cousas, eu creo que eran estados, o mellor, pois moi pouco desenvolvidos algunhas cuestións que tiñan que ver máis coa libre competencia, pero, objetivamente, Finlandia sufriu en anos pasados consecuencias dos recortes educativos dos anos 90. E Suecia, a nivel, os recortes en política social dos anos 90 tamén pasaron determinadas facturas. Quero dicir que Escandinavia, a devaluación interior xa existiu no mundo escandinavo. O que pasa é que les recortan desde aquí, nos recortamos desde aquí. Evidentemente. Entón nos vamos xa ao subsuelo. Evidentemente, no, pero quero dicir que esa alianza do sur sería practicable en máis ámbitos. Home, eu creo que a saída do euro non é desexable polo que ten de traumática. Pero, efectivamente, se non se consigue unha transformación institucional e unha transformación de políticas, probablemente se fracasa a racionalidade proactiva,
probablemente nada máis que quede a cuestión reactiva, a unión, a alianza, probablemente reactiva, e aí sí que, evidentemente, non é saio do euro, sino efectivamente ou non pago débeda ou establezo ou pido unhas condicións de renegociación con quita e con máis tempo, e lóxicamente o centro, sobre todo porque parte, é dicir, toda a renegociación da débeda plantexará problemas serios aos bancos alemáns, os bancos do centro, non? O Deutsche Bank, o máis importante, non? De todos eles. Entón, claro, esa política pode provocar a reacción do centro, decir, bueno, pues mire, pues entón ou aceptan as condicións ou teñen que marchar do euro. Eu creo que non, que eso o que vai a dar é un lugar a unha correlación de forzas máis favorable para unha política monetaria máis, por exemplo, máis orientada a depreciar o euro e tamén a dar mellores condicións de débeda, porque o que se pode dar é unha circunstancia que non saia un Estado, sino que saian cinco Estados potencialmente paraísos fiscais. Porque, ademais, romper co euro, na práctica, é ter posibilidade dunha política monetaria que fará unha competencia moi dura. Isto en Portugal plantexouse a nivel do Partido Socialista fortemente hai 2 ou 3 anos. É dicir, non estamos no momento precisamente máis alto do debate a favor da saída do euro, pero a esquerda, incluso a esquerda máis institucional portuguesa, teno analizado. E decían que, vamos, os datos que lera a xente da Universidade de Vigo, decían para Galicia era tremendo, Galicia necesitaba inmediatamente a saída a súa vez do euro, porque a competencia portuguesa sería durísima, ¿no? Sería durísima porque tería esos mecanismos de devaluación e tería esa a posibilidade de vender os produtos moito máis baratos. Esta posibilidade de aumentar tanto a competitividade exterior e ademais de poder de traer capitais, porque claro, se te convirtes nun paria, se xa estás absolutamente illado, se estás absolutamente bloqueado porque ti tens que pagar a túa débeda en euros, lóxicamente os teus instrumentos van a ser instrumentos a panameña, a beliceña ou a xibraltareña, non? Entonces, eu creo que aí haberá unha reordenación de objetivos a nivel europeo de que non pode permitir que todo o sur de Europa se convirta nunha zona potencialmente tan complicada como pode ser eso, pois a Centroamérica ou incluso o norte de África. E logo, aquí tamén se está a dar un elemento que, por exemplo, se está salindo incluso en Davos, non? Con ser Davos, outros días debatimos sobre eso, que é a preocupación polo grau de desarticulación social, polo grau de empobrecemento, porque, claro, evidentemente, Alemania, todo o mundo dirá, Alemania vende en China. Bueno, vamos ver, China non está no proceso de creación das clases medias que se nos vendeu, Brasil está a medio paso da burbulla inmobiliaria grave e severa, a India non tira tanto, e sobre todo Europa non está tan sumamente integrada aí, por tanto, a pusante, outra cousa é o sistema financiero alemán, non? Pero a pusante industria alemana, sobre todo a industria de electrodomésticos e de coches, necesita que o sur de Europa compre máis. E isto é un factor que non é estritamente monetario, pero tamén eu creo que é un factor que pode recompoñer a cuestión tamén no medio prazo. Por tanto, eu creo que o euro non ten que ser un objetivo estratégico sair, pero a mí non me asustaría nada chegado un momento, que pasa que, claro, que aí estamos no tema da doble periferia, non? E Galicia non ten, desgraciadamente, os instrumentos. Pero aí, contrariamente a outro tipo de plantexamentos, eu chegado o momento, creo que isto, que si fracasa o que é a racionalidade proactiva de transformación de institucional e de transformación de políticas, desde logo na reacción, na reactividade, eu creo que hai que facer xogo de trileros, non? Adrián, unha palabra pedida, e xa casi podemos pedir algo de brevidade, que parece que andamos mal de tempo. Brevemente, aquí estamos relacionando dúas cuestións constantemente, que é o tema da débeda e o tema do propio euro, non? E aquí hai que preguntarse, por que se endebedan os Estados do Sur? Ou, mellor dito, por que nos rescatan aos Estados do Sur? E esta pregunta só se responde pola necesidade que teñen os Estados do Centro de que o Sur sexa rescatado. Que sexa rescatado Grecia, que rescaten a Portugal, que despois rescaten a Irlanda, que despois rescaten ao Estado Español, ben determinado única e exclusivamente, porque senón nos
tiveran rescatado, o que pasaría sería unha saída bruta do euro e eles non se podían permitir co euro rompera, non se podían permitir que o mercado europeo rache a través da, do que é a política monetaria e, ao mesmo tempo, eles non poden permitir que a gran a banca que estaba máis perxudicada neste proceso sería a banca alemana. E non poden permitirse que a banca alemana caiga, evidentemente, porque un default en Grecia provocaría un colapso do conxunto do sistema financiero europeo. E eso era o que non podían permitir. O único que podía facer a Alemanha, o único que podía facer o centro de Europa, era insuflar capital en Grecia. E esta situación non é para salvar aos gregos do marco económico actual, é precisamente darlle cartos a Grecia para que Grecia os devolva a Alemanha. E ese é a gran trampa deste proceso. Non nos están rescatando, que é o que lle venden á sociedade alemana. O que están facendo é hipotecarnos. E nese sentido, nós teremos que devolver con xuros á banca alemana o que primeiro os estados nos quitaron, non? Entón, nese sentido, hai que ser conscientes de a quen se salva neste proceso. Efectivamente, o proceso de recuperar a soberanía monetaria pode che levar a unha situación de incremento de exportacións, pode che levar a unha situación de impresión de moeda que permite certa movilidade na economía, a non ser que seas un alemán que terás pánico dos procesos hiperinflacionarios, este proceso faríase, pero no contexto actual, realmente nos, falabas de Argentina, non somos Ecuador, que hoxendía depende da Reserva Federal estadounidense porque non teñen moeda siquera, non? E nese mesmo contexto estamos nos. Que terá que ver a economía en Washington, a economía en Ecuador, e que terá que ver a economía da Costa da Morte e a economía que hai en Múnich? Entón, nese contexto de dúas sociedades con unhas economías productivas totalmente diferentes, non se pode manter unha política monetaria única, onde ademais está única exclusivamente centrada no que ocorre no centro do sistema, non? E ese eu creo que é o problema de fondo desta cuestión. O que pasa é que a Reserva Federal norteamericana traballa baixo parámetros absolutamente distintos. Non ten ese medo a cerval a inflación e o que si actúa, e agora claramente, non? Coa nova dirección, quere incluso actuar como un mecanismo de crecemento e de equilibrio social, non? Que eu creo que iso sí que é un discurso novidoso na Fed americana, non? O papel do dólar como moeda de reserva internacional creo que fai que os Estados Unidos teñan aí unhas certas ventaxas que lle permiten, a ver, non son experto no tema, non? Pero quizás tú que sabes máis de economía. Eu creo que a situación de Estados Unidos é peculiar precisamente polo carácter do dólar como moeda internacional e como moeda de reserva. Eso dalle moita cancha a Estados Unidos a poder, a que a Reserva Federal poida actuar como estimulador de economía sen tantos medos á inflación. E a Reserva Federal actúa, a Reserva Federal actúa como banco de último recurso respecto dunha administración que pode vir endevedada por políticas sociais, como pode ser, que sei, pois calquera de Nova Inglaterra, ou outra que pode vir por outro tipo de gasto máis improductivo, como pode ser California ou Texas. É dicir, a Reserva Federal non distingue entre unha cousa e outra. E, objetivamente, aí estás facendo unha política de crecemento, pero que o Banco de Suiza, que tradicionalmente é un banco moi estable, e, desde logo, non é ningún tipo de instrumento de reequilibrio social, nin de crecemento, nin nada, pois tamén actuou dándolle a máquina de billetes nun momento dado para dar un pouquiño de liquidez ao sistema, non? Sí, pero que ese é o exemplo, precisamente, de que o Banco Central Europeo só depende das decisións alemanas. E Alemania, como Estado que nos anos 30 sufriu un proceso inflacionario sin precedentes en Europa, vive precisamente nunha doutrina económica que lle impide levar a cabo expansións monetarias. E esa doutrina económica é a que se extrapola ao conxunto de Europa. Pero fíjate que Draghi inclusive conseguiu... Alemania, a Merkel, estaba en contra de defender o euro. Estaba en contra de defender o euro en xullo de 2012. E xa se impón a necesidade, non? De facer unha intervención. Eso era unha cuestión táctica, igual que se dice a non querer sair do euro, porque, evidentemente, esa posición non é maioritaria e é un problema para a economía alemana. Sí, claro que era. O que pasa é que chega un momento que hai unha ortodoxia previa que se acaba instalando nos operadores do sistema e desfai. Eu creo que a política monetaria europea esta foi predeterminada ou preordenada, pero tamén hai moito de incompetencia e moito de non reaccionar a tempo nos procesos do ano 10-11. É dicir, non vamos pensar que todo obedece por grandes conspiracións internacionais, sino que hai moita incompetencia e moito, vou decir, permitida a expresión, moito marulo nos centros, nos centros neurais. Pero hai un mal deseño estrutural que iso contribúe moito.
Bueno, pois antes saíron varias veces o algunos dos mencionaches dos chamados homes de negro da Unión Europea, agora quedanos pouco tempo, e entón, para rematar, vos dar dous minutos a cada un para que vos imaginedes como os homes de vermello, por un acaso, de calquera destes países do sul. O primeiro a facer en calquera destes, Brais? Bueno, eu creo que o primeiro a facer é comprender que hai que construir outra Europa rompendo as institucións da Unión Europea, é que a Unión Europea é irreformable porque é un proxecto das élites. Eu creo que ese é o tema fundamental, é entender que só se pode construir outra Europa dende abaixo e a esquerda, e que o decisivo tamén é comprender que Europa movese no marco dos límites dun determinado sistema, que é un sistema deseñado para extraer plusvalor ás clases subalternas, e que entón o que teremos que pensar é como podemos facer que esas clases subalternas se empoderen políticamente para que a política mande sobre a economía, non? Así, por dar algunha pincelada táctica estratégica máis concreta, eu creo que hai que conquistar o sur para levar a guerra de clases o corazón do sistema e o centro, non? Creo que agora temos algunha brecha interesante aberta, non? Como o caso de Siriza, que pode ter un doble papel, non? Por unha banda, propor na práctica políticas alternativas, e por outra banda, propoñerlle esas políticas alternativas ás clases subalternas do resto de Europa. Moi ben. Adrián, dous minutinhos. Sí. O primeiro sería que non serían só homes, sino que serían homes e mulleres, non? No noso caso. E realmente, efectivamente, habría que construir outra Europa, non? Deberíamos pensar en grandes termos tamén e falar de outra Europa. E esa Europa debería estar fundamentada no cerno da soberanía popular, non? Esa soberanía popular debería exercerse nos marcos dunha soberanía nacional, e precisamente esta cuestión ven determinada directamente pola necesidade de retirarlle o poder aos poderes económicos, aos poderes financeiros, e levar a cabo políticas que son diferentes e que teñen, en primeiro lugar, as persoas, non? Porque decía De Guindos, primeiro salvamos a prima de risco, así que agora vamos a salvar as persoas. E estas son as declaracións da semana pasada. Esa frase é unha auténtica burrada, desde o punto de vista que primeiro salvaron a prima de risco e despois xa irán as persoas, non? Entón, nese sentido, a nosa prioridade será a seguinte. Primeiro vamos a salvar as persoas, vamos a levar a cabo políticas de desenvolvemento e políticas que busquen precisamente o benestar da sociedade, e posteriormente xa pensaremos nesos grandes poderes económicos aos cales hai que retirarlles o poder, non? Moi ben, David. Bueno, creo que desde o punto de vista da esquerda o primeiro que hai que facer é dicirlle a xente a verdade, non? Que parece unha parvada, pero a veces tendemos a, si, por tacticismo e tal, pois a ocultar a lógica última das cousas, non? Eu penso que hai que dicir a verdade do que implica a débeda bestial que ten o Estado español neste momento, o que iso vai implicar no futuro, o que vai implicar estar subxugados a unha moeda que non podemos controlar, neste sentido é unha moeda privatizada tamén. Xa a un nivel máis estratégico, se quere, eu penso que o campo que se abre é articular estas esquerdas da periferia. Xa falando desde a esquerda do noso país, eu creo que hai que romper marcos, hai que, efectivamente, a contradición centro-periferia dentro do Estado español, polo menos no que ten que ver coa cuestión económica, xa non é tan central como era. En este momento si podemos buscar alianzas na esquerda española, pero tamén na esquerda do resto do sur de Europa, para articular algún tipo de alternativa, de área económica alternativa a esta Unión Europea, que penso que temos que deixar de comprar esta mercadoría que nos venderon a golpe de Sinfonía de Beethoven, ¿no? Obrigado, David. A última, Antón, dous minutinhos. Sí, no, bueno, eu creo que é posible outra Unión Europea, sobre todo porque en algúns aspectos a Unión Europea pues parte duns valores bastante comuns, non? Uns valores humanistas bastante comuns a Europa, que neste momento, sin embargo, evoluíron cara a unha Europa dos Estados,
da burocracia e antes se decía dos mercaderes, agora desgraciadamente non é Europa dos mercaderes, é Europa dos banqueiros, non? Entón, efectivamente o que aquí compre máis Europa, pero e para iso é fundamental un cambio nas políticas económicas, é un cambio moi profundo, unha transformación institucional moi profunda. Todo o que sexa unha Europa máis federal no sentido dun control democrático do goberno europeo, a existencia dun presidente, a existencia dunha política exterior e dunha política de defensa, vai permitir que Europa teña un papel no mundo, pero tamén vai permitir unha Europa suxeita a un control máis democrático, non? En canto ás políticas económicas, pois compre relaxar, desde logo, as exigencias da política monetaria e ir a unha coordinación, que non unha unificación, de políticas fiscais e a unificación bancaria. Si isto non é posible, pois a Unión Europea estará fracasada e, desde logo, isto será un detalle máis ou un chanzo máis do proceso imparable, entón, xa, da decadencia europea, e Galicia e os demais países e estados do sur de Europa terán que pensar en termos de estrita autodefensa, incluso chegando a pensar na saída do euro, na suspensión do pagamento da débeda, na independencia total e absoluta, en converterse en Singapures, Belices ou Panamás do mundo, é dicir, todo antes de sufrir un proceso de degradación salarial, de degradación de condicións de vida e de desindustrialización, que é o que, e estou de acordo con David nese sentido, é o que non se lle está a contar a xente, que estamos nun proceso, que como sigamos así, vamos a un proceso non solamente de perda de salarial, sino de desindustrialización e de deterioro do nivel educativo, de investigación e de desenvolvemento intelectual das novas xeracións, das xeracións futuras. Bueno, moi ben. Pois grazas, catro, por estar. A verdade que saíron diagnósticos, reflexións e propostas moi interesantes. Parece que o único consenso común que temos aquí é vivir na Europa das finanzas e a Troika. E entón, como tal, despediremos este programa. Grazas por estar e auf Wiedersehen.